ver a selección nacional. Hai un ambiente festivo, é un ambiente moi fermoso, e do outro xeito tamén é o que ven seguindo os partidos da selección galega. Todos os que houve hasta de agora, pois houve un ambiente magnífico, onde hai un apoio importante da afición, e por tanto hai unha complicidade entre os aficionados da selección, e por iso que é moi importante de destacar. Estou aquí para ver un partido da selección de fútbol galega por terceiro ano consecutivo, e esperemos que, como di algunha pancarta das que se ven polo campo de fútbol, pois algunha vez nun futuro non moi lonxano, pois Galiza poda tamén participar en competicións internacionais de carácter oficial, representando ao sentir de todos os galegas galegos que hoxe estamos aquí e apoiando esa posibilidade. O ambiente que lle parece? Moi bonito, moi ben, muchísima xente, e ves a xente animada a pesar da espera. O ambiente parece magnífico, é unha expresión de alegría, e nestes tempos que está así un pouco frío, falta fai, non? Eso que hai gran ambiente, está a tradición implantada. Pois eu teño recordo contradictorio de que no ano 82 xogou aquí a selección de Camerún o Mundial, e gran parte dos alternativos de Vigo viñamos con bandeiras de Camerún a animar a selección do Camerún, que era a nosa alternativa. Pois afortunadamente temos selección galega. E sonaban os resentidos de fondo? No ano 82 non, ainda estábamos fundándonos. Bueno, espero allí, bueno, pues a ver un espectáculo, pues una fiesta para la gente, y hombre, a nivel de competición no tiene mucho interés, me refiero, pero bueno, para el espectador será mejor aún, ¿no? Bueno, eu creo que ten un grado importante de emotividade, toda ver que a selección do país onde viviu, pois xoga e compite con outras seleccións do mundo, pois sempre é un tema que ten unha parte tamén emotiva, e ten unha parte tamén de interés, de contraste deportivo, que é como hai que verlo, non? Pois a selección galega xa está consolidada, este é o seu terceiro partido, e a partir de agora xa é un clásico dentro do fútbol galega. Custanos moito? Non, moitísimo menos, porque a verdade é que hai moitos patrocinadores dispostos a patrocinar o partido da selección. No, eu penso que a selección non é cara para Galicia, para os galegos, eu pareceme que é un feito que pon a Galicia se cais un pouco máis no mapa internacional, o cual está moi ben, e eu pareceme que a publicidade que fai de Galicia e dos galegos, e o que representa Galicia, está moi por enriba do pequeno custo que ten que xogue a nosa selección. Pois houve un pequeno contratempo entre xogadores e Federación de Camerún, pero bueno, que afortunadamente fomos ali, acudimos, estivemos a falar con eles, e o que dicíamos, que esa festa do fútbol galego pois non podería permitirse o luxo de non ter ese noche final, e afortunadamente aí estamos. O de sempre, a veces problemas que hai entre as federacións e as seleccións, nada importante. Agora vai, a ver se é certo. Pero bueno, as cousas que se fan de robar, pois resultan máis sabrosas. A ver se sale ben todo. Oui, parce qu'il vient très tard, une heure et demie. Non, là, je suis mal placé pour vous répondre parce que moi, je viens de Madrid. Ah, d'accord. Donc, l'équipe, il y a des joueurs qui sont venus du Cameroun. Oui. Certains viennent d'autres pays européens. Vous avez fait des valeurs professionnelles. Oui. Donc, en réalité, moi, je suis arrivé tout à l'heure. Está unha bella aspiración que felizmente aquí está, non? Ainda de momento é un pouco simbólica, non é unha selección galega que poida competir internacionalmente, pero algún día chegará. Nos gustaría que Galiza gañara, pero o importante é que se celebre o partido. Pero bueno, é unha alegría de moitos, unha reivindicación que ten todo o sentido, que efectivamente lle está dándose o respaldo da xente, xa van 3 partidos, solo falta ademais que a representación da selección galega sexa oficial, que é o que necesitamos todos. Sería unha forma de autogoberno deportivo.